A ese de Chantada trouxe un punto do campo do Estudiantil nun encontro no que logrou un empate a un gol. Os de Pepe Martín lamentaron non rendibilizar a superioridade numérica na última parte fronte ao rival, pero si realizaron sobre o terreo o ensaiado nas sesións de adestramento. Por lo menos estrenamos o casilleiro de puntos que todos agardábamos, a pesar de que nos tocaba nesta liga pues, facer un par de saídas seguidas. E, bueno, un partido dun equipo que tamén a priori podía estar apurado polos obxectivos que se marcan, e encima, pues, bueno, empezamos no minuto 8 perdendo un 0, a pesar de que máis ou menos aquilo que tíamos traballado durante a semana fomos capaces de poñelo no campo, pero, bueno, polo menos faiche replantearte máis ou menos a ver se somos capaces de polo menos manter a serenidade. E así foi, a verdade que pasamos os primeiros 25-30 minutos bastante agobiados polo caudal ofensivo que tiñan eles, defensivamente armámonos máis ou menos ben, e antes de irnos ao descanso, pues, bueno, xa podíamos desperezarnos e acadar o empate, minuto 40, César, unha xogada bastante ben trazada na frontal da área, e podíamos, polo menos, agarrar ese 1. E na segunda metade, pues, bueno, decir, volvíamos a salir con todas as espadas en alto, e o partido tamén se veu condicionado porque no minuto 20 da segunda e 25, me parece que era, pois o equipo local quedou sen inferioridade numérica. Ao mellor nosotros non estábamos tamén pensando que tan cedo pudiéramos ter unha superioridade numérica de máis 2, si empezamos a levar o peso do partido, polo menos o peso ofensivo do partido, pero non acabamos de ver con calidade as chegadas a gol. Entón, bueno, decir, cando non podes sumar os 3, pois polo menos non perdas ese primeiro punto que a todos nos sabe a gloria e máis ou menos nos refrenda que estamos no bo camiño. Podemos sentir a superioridade, pero non acabar de manifestala, pois embocando outra pelotiña na rede. Bueno, polo menos quedamos satisfeitos con que sí, sumamos nun campo difícil, aquilo que traballáramos durante a semana, máis ou menos pudemos velo, cando menos a nivel defensivo, e preparando o partido xa desta semana. Será contra o Ribadeo e resta apenas unha sesión de cara ao choque agardado no Sangoñedo fronte a un equipo moi respetado. Temos a confianza do que tratamos de facer máis ou menos ata agora, o que vimos nestes 3 partidos ligueiros da competición, que tratamos de facer durante as sesións de adestramento da semana, máis ou menos nos están a salir e esperamos, tratar de apoiar unha casa contra o Ribadeo. Bueno, tratamos de que nosotros lle botemos un calo ao Sangoñedo, o Sangoñedo tamén nos botou un cable a nós, e un equipo que realmente eles sí veñen feridos, porque aínda, bueno, para algúns aficionados da Mariña aínda teñen aquel San Benito de que foron un equipo de terceira división, e parece que teñen un nivel de exigencia maior ao que realmente a competición che deixa, non? Xa vemos, a competición está moi igualada, que o que se analizamos os resultados da última xornada, sale só unha victoria local, e o resto, pues, bueno, empates ou victorias visitantes, para que vexamos que non hai nada que un campo local che dé. Nosotros, polo que sentimos no resto da xente, a todos non lle sente demasiado ben vir ao Sangoñedo, trataremos de facelo un fortín, tendo en conta que, bueno, que o primeiro equipo que nos visitou aquí e nos roubou 3 puntiños, ao mellor si un dos candidatos que pode estar por aí o Noia. Bueno, nos presentaremos a nosa candidatura a que equipo local difícil e trataremos de brindarnos primeiro nós, primeiro os futbolistas que están ali, aos nosos directivos e a afición, pues, bueno, aqueles 3 puntos de gloria que agardamos, pero sin confiarnos, porque aquel que o dé por suposto que xa os ten,